Bueno, pois estamos aquí no Casino de Monforte, xa terminamos esa gira de presentación, non se pode chamar de outra maneira, a esta presentación de libros por toda a provincia de Lugo, tanto en Lugo como no resto da provincia. Hoxe estamos en Monforte, no Ateneo, o Casino de Monforte, estuvemos cos gintonis, bueno, espectaculares. Super banda, non? Vaya guinda do pastel que lle puxemos, unha das mellores bandas da provincia e do país, e que teñen unha chea de concertos, están aquí, non? Directo increíble, porque aquí parece que estaban 4 colegas, pero menudo directo se marcaron. Que traballo, aquí non pasa nada. De todas maneiras, sí que gustaríame que nos contaras un pouco, despois de facer todos os sitios que fixemos de presentación, que te levas? Que sensaciones te levas desta presentación? O que me levo é terei no que mastigar ahora pouco a pouco, porque foron moitas emocións, moitas vivencias, moita xente que se me acercaba a decirme que pasada de traballo, que necesidade había del, que sorpresa levar moitos ao ver que estaban os seus familiares, amigos incluídos estas historias. Non sei, terei que ir mastigando pouco a pouco porque isto é demasiado intenso. Era increíble como chegabas a Chantal, a Sarria, a Villalba, ao principio a xente iba con expectativa de, bueno, ao mellor que podría ser un libro de historia da música, tal, pero logo cando se reconocía todo o mundo, como que quedaban moi impactados, non? Sí, non, isto está sendo ahora o que me está pasando estes días un boca a boca, porque a xente dice, ostras, está o grupo do meu irmán, do meu avó, do meu primo, o meu propio, que moitos pensaban que por ser grupos máis efímeros non iban a aparecer e tal. Bueno, é unha ledicia absoluta ver que a xente acolleu o libro como eu pretendía, que era unha homenaxe aos músicos e á provincia de Lugo, sacarnos do ostracismo e de ese pesimismo que había, non? Bueno, supoño que non contabas con esta acollida, porque eu sei de primeira mão que non paras ou que non che paran de pedir máis exemplares e máis exemplares nas librerías, que prácticamente estás todo o rato e que xa prácticamente se che está acabando a primeira edición. Isto dame un pouco incluso de vergoña recoñecelo, porque asusta, porque nunca se fixo co pretexto de vender, nin se fixo co pretexto de chegar a xente. E o que tiñamos previsto así un pouco a editorial Maseo de facer un ano, fixose nunha semana. Increíble. É unha locura porque estamos falando de 3 ceros e que se empezaron a voar os libros non só para Lugo, sino en toda Galicia e toda España, que están pedindo en Madrid, Barcelona, Cataluña. É dicir, estáme sobrepasando moitísimo o que estou recibindo. Por outra maneira, tamén non fai máis que demostrar que as nosas historias sí que importaban. Bueno, acabaronse todas estas presentacións, digamos, en varios puntos da provincia, pero aínda teremos en Lugo, estaremos ou estarás na Feira do Libro, ahora a finales de maio, tamén haberá ahora unha entrevista na Televisión Galega, na Radio Galega, en diversos medios tamén de prensa. E, bueno, o que está por chegar agora é tamén o repouso que hai que darlle ao libro para que a xente o lea e haxa un boca a boca que realmente creo que vai a facer que o libro cobre vida. Bueno, pues nada, hemos acabado esta presentación, esta gira de presentación por ayuntamentos da provincia. Aquí non pasa nada. Aquí ainda queda moito que pasar. Seguramente este é o inicio da historia, nada máis. Así sexa.